exemplo, moi común na Costa da Morte, son as técnicas ilegais para a captura da robaliza. Cravando un pau na area e atándolle unha tanza, un cacho de carne calquera e un anzol son suficientes para facerse co peixe que frecuenta as zonas onde rompen as ondas. Aproveitando a escuridade e tendo en conta o elevado prezo da especie, o beneficio está asegurado. Con todo, non hai que ir ás especies máis caras para dar con quen aproveita a norma para facer a trampa. E é que nin os ríos están a salvo dos furtivos, que empregan nasas e aparellos eléctricos para a captura da troita, esquilmando así as súas augas. O que está claro é que no mar pagamos xustos por pecadores, e está na man de todos asegurar a sustentabilidade das nosas especies. Pois sí, de feito que están vendo aí en directo nesa ría de Pontevedra en Bueu, pois é un destes aparellos prohibido aquí en Galicia, un destes cacharros de polvo tralo temporal. As mareas vivas arrastraron moitos destes aparellos ata a costa, bueno, pois deixando descuberto que se segue facendo, por desgraza, Alba, esta práctica ilegal. Sí, a verdade é que cada vez están aparecendo máis nas nosas costas, sobre todo aquí na ría de Pontevedra, e claro, pois a xente do mar está preocupada. Teño por aquí o patrón maior de Bueu, José. Cada vez aparecen máis, que é o que está a suceder? Bueno, pois está a suceder que isto é un reflexo de que se están usando indebidamente, porque isto na Comunidade Autónoma de Galicia está prohibido, terminantemente prohibido. Dicíate eu antes, cando mo enseñaches, dixenche, ui, parece unha bomba, e ti dixéchesme, isto é peor que un obús. Sí, a verdade é que é peor que unha bomba. A ver, o artefacto en sí non sería danino si non se destruíra o que hai dentro, é dicir, que non solamente se colle polvos, porque os polvos, como calquera ser, necesitan unha guarida, necesitan un refugio, e as femias, cando están ovadas e cando van a facer a posta, buscan un laño, unha guarida, métense aí, na parte de arriba colgan as ovas, elas están as coidando hasta que eclosionan, despois a femia morre, pero cando se levantan os cacharros, se colle a femia, deixaxe sin protección tamén a prole, polo cal mataches pais e fillos. E isto é totalmente contraproducente. Eu non entendo como hai aquí. Eu sei que en Portugal están permitidos, pero aquí sabemos o dano que fan e como hai xente que os sigue usando. Non hai ninguna arte que sexa selectiva. Selectivo ten que ser que nas usa. E isto sabemos que, como dixemos antes, é unha bomba. Estamos a ver tamén por aí as nasas. Cal é a diferencia? A diferencia é a seguinte, mira, ningún mariñeiro nunha nasa encontrou unha femia que hubiera posto os seus ovos na nasa. Por qué? Por unha sencilla razón, non? A nasa, sabes que ten moita luz pola rede, isto non, esta é unha guarida, porque elas pensan que están en algo natural, están nun sitio, aproveitan calquer recoveco para meterse dentro. E aquí non. E cando a femia está ovada e a punto de desovar, non come. Deixa de comer, se dixen antes. Entonces, na nasa non entra. Pero no cacharro sí, está buscando un cacharro, un habitáculo, calquera, sirve de calquer cousa, un neumático dun coche, calquer cousa que se poida meter dentro e servirlle de refugio. E aí desova, sempre na parte de arriba, co sifón este que teñen, estalle botando auga continuamente, coidando a posta. Claro, pero se levantas e colles a femia, a máis suelen botarlle un chorriño de lexía para que saia para fora, matas automáticamente, matas todas esas femias, tanto a femia como as ovas que desovaron dentro dos cacharros. É dicir, están atentando prácticamente contra o mar, non sei por onde pasa a solución. A solución pasa por erradicalos, eu coido que xa debería ser a nivel europeo, erradicar o uso desto, ou senón, pois, prohibilos en épocas en donde as femias ten ovadas, pero isto non sería efectivo, porque quedarían igual no mar, sin identificar, sin balizar. Hoxe, co GPS
déixalos sin identificación ninguna, sabes onde están, non tes máis que botar un restón, collelos e metelos. No, isto tiña o uso, tiña que ser prohibido hasta a circulación deles hasta nos portos. Claro, porque estábamos a dicir que é un aparello ilegal, non sei se hai algún tipo de control sobre el. Ningún. A ver, eu sei que Inspección Pesqueira de vez en cando alá no norte da Garda a olla e máis para arriba hasta Xilleiro, os portugueses veñen a traballar con eles, portugueses e máis algún español. Non vamos a botar a culpa tamén aos portugueses, porque de feito he visto que españoles teñen o que estar usando. Entonces, de vez en cando danlle batidas boas, pero nada, cando, isto é como en outros asuntos, cando colles un pouco pasan un montón. Pois moitas gracias, José, compañeiros, xa o vedes, a preocupación pois está aí porque estes cacharros, estas bombas, como a cataloga o Xente do Mar, pois poden acabar cos polvos. Sen dúbida, de feito, o patrón o explicou moi ben en que consistían estes aparellos que, dicía el, funcionan como auténticas bombas, pero para facernos ben a idea, Bernardo, cal é o mecanismo destes artefactos? Pois hai que dicir, Rocío, que hai anos que están prohibidos en Galicia, pero seguen a aparecer nas nosas praias. O cacharro é este que levamos vendo dende que comezou o programa, é unha especie de recipiente a modo de botella que depositan no fondo mariño unidos entre sí por cabos, non? Adoitan non marcalos con boias, para que non os pillen. Son máis sofisticados, márcanos con GPS. E como funciona? Pois o polvo introdúcese nel porque ofrece un refuxio onde esconderse e queda atrapado. O problema máis grave, como contaba o patrón, é cando se empregan as femias, cando o empregan para coller femias que están en desove, porque cando se retiran os cacharros, as crías morren e contribúen así á diminución do cefalópodo. De que está feito este cacharro? Están fabricados en plástico, polo que a súa vida útil como aparello de pesca é prolongado no tempo. E onde o mercan? Escoitábamolo agora. En Portugal adoitan mercalos, posto que ali no país veciño é un artiluxo que sí que está permitido. E de feito aparecen moitos na fronteira entre Galicia e Portugal. As cifras falan por si soas. O informe dos gardacostas precisa que o ano pasado se requisaron na ría de Pontevedra un total de 359 cacharros do polvo, outros 71 na ría de Arousa e en toda a costa, dende a ría de Vigo ata a Guarda, foron 67. Os que se recolleron en 2024. Falamos agora doutras artes ilegais. A dinamita é unha delas, a rapeta é outro exemplo, unha rede de arrastre empregada por un bote, despregada dentro dun bote, perdón, que dos extremos tirábase e dela ata terra a modo de bolsa, non? A lixivia, aínda hai un par de anos detiveron ali a varios furtivos, botaban lixivia para que saíran do seu agocho, do seu escondite e así capturalos moito máis sinxelamente. Ímolo ver agora o momento exacto. Quería enseñarlles na casa o momento no que unha botella amarela, aí o vemos, botan ese líquido, o polvo asústase e sae para fora. E a máis habitual son as nasas ilegais, as que non están numeradas e identificadas. Dende 2017 saiban que teñen que estar identificadas. Pois ben, entre as rías de Pontevedra, de Vigo e de Arousa decomisáronse o ano pasado máis de 15.000 nasas ilegais. Tirón de orellas, porque o mar é un recurso de todos, é un ben necesario, así que debemos facilitar unha explotación racional e sostible pois deste recurso tan prezado. Sen dúbida, porque de feito, María, escoitando ademais aí o patrón, eu creo que a principal diferencia entre os furtivos e a xente do mar é que a xente do mar respeta o medio, non? Respeta os animais, e aquí non hai piedade, é dicir, estos métodos son moi cruéis. Eu non conocía este tipo de cacharros, pero digo eu, isto que non fai son mariñeiros, entonces, furtivos, para que fan isto? Porque isto é comida para hoxe, fame para mañán. Claro, é un atallo final, non? É intentar obter destes xeitos, o Xantón, un ben xa de por sí escaso, como xa contamos algunha vez, non? Eu penso que, tal e como falou o patrón maior, non? Eu penso que en Europa, non, cando legislan, tiña que estar xente como el, non? Tiñan que escoitalo,
a forma pedagóxica que fixo de explicar o que estaba sucedendo. E pois estamos nun caso de furtivos, é dicir, pois o mellor hai que poñer máis medios e intentar acabar con isto, porque aquí sí que estamos esquilmando un produto, primeiro, que é noso na nosa cultura de feiras, de todo eso, sin polvo non hai feira, non? É dicir, e aparte, que claro, que así acabamos con todo, Claro, eles, Ana, o que suxiren é que haxa máis dureza, din. Claro, as Control. accións económicas só non disuaden, é dicir, ou a esta xente lles impides ir ao mar, ou vai non seguir facendo, non? Que un pouco o que eu reflexionaba, non? Se é xente que traballa, como dicía María, traballa no mar, pan para hoxe e fame para mañán, pois non podes exercer esta profesión, está clarísimo. E despois, ademais, eu sí que son estes recipientes, eu teñonos visto na praia, que con descoñecemento, que non sabía o que eran, están aí contaminando durante séculos, é dicir, isto non se desfai, e ademais, pois, de todo, chamar artes de pesca prohibidos, bueno, de arte nada, non? Isto é unha agresión total ao mar, a todo o que hai alrededor, porque pillan o polvo, pero despois desfan todo. Claro, pero Artiluxo, que estamos vendo aí, Manel, esa imaxe en directo aí de Bueu, da ría de Pontevedra, desas bombas, como as describen os propios mariñeiros, claro, que eles teñen, no, Manel, perfectamente localizadas, porque non van con bois, teñen un GPS e saben perfectamente onde as teñen afundidas. O marcalo cunha bolla. Sí, pero si os cachan moi rápido, pero claro, todas estas artes donde matas os huevos, pois fa moito dano. É igual que na ría de Ferrol que se tiraban as nasas con ramallos de loureiro dentro da nasa, aí a xiva ven a poñer os huevos e entonces ao final sacaches e morreu tamén. O sea que, como din os mariñeiros, cuidado, claro, que con lexivia, con estas nasas que nos contaba Bernardo, que matas todo. Que matas todo. E despois tamén están os pescadores deportivos, porque meu fillo sí que vai aos pulpos en pesca deportiva, tes a rapecha para ir a él e tal, e mo comenta moitas veces, xente que sabes que non pode sacar un pulpo do mar de menos de 1,5 kg. E xente de pulpos de 1 kilo, como din eles, e como lles digo moitas veces, vosotros sodes os que sodes os primeiros que tedes que denunciar esa situación. Claro, que por eso dicía que había unha diferencia, había unha diferencia entre os furtivos que non teñen ninguna piedade e a xente do mar que fala, bueno, pues con esa sensatez como escoitamos aí. Bueno, pois seguiremos de preto este asunto tamén aquí no termómetro. Continuamos 11:53 minutos para